Bos días, eu son un membro da organización Verdeval, que estamos aquí no monte Matalagartos. Acompáñame Carlos, que é o presidente da Comunidade de Montes de Peitieiros, e estamos facendo unha plantación de castiñeiros en esta zona que foi arrasada por incendios anos atrás e que para recuperala pois, se están plantando especies autóctonas. Verdeval está aquí hoxe porque iniciamos, precisamente hoxe asinaremos o convenio de colaboración entre a Comunidade de Montes de Peitieiros e nós, que somos unha asociación que traballamos no terreo no eido da custodia do territorio e que esperamos que no futuro pois, a nosa colaboración sexa cada vez maior e que redunde en beneficio de estes montes que rodean a Gondomar. Ti mira como eu ataco, Bueno, bos días a todos e a todas, eu son Carlos Misa, presidente da Comunidade de Montes de Peitieiros. Encontrámonos aquí no lombo do Roxás, dentro do monte de Matalagartos, recuperando unha parcela que era de eucalipto e a raíz da cantidad de incendios que se produxeron na zona estamos intentando cambiar de especie cunha plantación de castiñeiros insertados para castaña e o resto para a produción de madeira. Agradecer a todos os veciños e veciñas que participaron na actividade de hoxe e tamén a Verdeval, que é a Asociación de Custodia do Territorio, para este convenio de colaboración que vamos a asignar, donde van a intentar colaborar coa Comunidade de Montes no mantemento e conservación destas plantacións que estamos realizando e que nos rodea no entorno do monte comunal.